Para mariñeiros, nós. Que non teño ereccións. Que non teño ereccións. Pode berrar máis alto, que non lle oio nada. Que non se me levanta. Que non ten ereccións, logo. Non me extraña que a muller que tes. Mira, vouche recitar aquí unhas viagras e máis un antifaz sin ollos. E cuidado que tens que usar todo ao mesmo tempo, senón non funciona. Carallo po teu amigo. Sei que ora xa non pasa consulta no ambulatorio. Sanidade pública, Pinto. Os tempos cambian. Afórrase cartos de edificios e personal. Pública é, sí, señor. É ben pública. Que se entere todo o personal do que padeces. Pois se non queres que cho sepa ninguén, tes a privada. Xa o dio o nombre. Siguiente! Sí, señor. Ese é optimizar recursos. Carmen, posme unha manzanilla sin manzanilla. Pa que é? Pois porque me olvidei a agua quente na casa e don Melquiades teme que quitar un tapón de cera do oído. Vendo ben de auga quente. Toma, tá morniña. Cos tapuxos de cera que te llevo tirado das orellas, daba para alumear toda a Semana Santa de Ferrol. Siguiente. E onte, a Xertrudes da Cheirenta recetoulle un cepillo de alambre e un xabrón de olor. Polo menos non gana toda a farmacia. E mal non lle fai ningún. Que eu sepa, o xabrón nunca matou a ninguén. Pero a auga sí, Don Melquiades. E logo se alguén ingresa no hospital tamén ten que levar a cama de casa. Eso tamén é optimizar recursos. Home, si quer estar na cama, sí, que hai falta delas. É tanta. A ti Antón do Lorcho mandaron o morto pa casa. Pero iso sí, quedáronlle ca cama. Tuvo a filla todo o día disgustada, chamoulle ao hospital e díxolle que eu lle traían tamén a cama ou se quedaran con tío Antón. Pois sería bo negocio a reventa de camas. Chegas tarde. Ese negocio xa ten dono. Algún tan listo como a mí, seguro. Quen é? A Tile? Don Melquiades é o asesor. A empresa de Ricardito. El penúltimo reposo. Chamas. Carallo. E puxo-lle o nombre en castellano. Sí, señor. Altura de miras. Un mercado mundial de máis de 500 millóns de personas. E todos teñen que morrer. Eu estou pagando unha. Que estás pagando unha cama? Pero se ti tasa. Pa que carallo que es unha cama? Por se me fai falta. Como a caixa para enterrarme. Vou pagando pouco a pouco. E ti deberías facer o mismo. De tonto que és. Xa merecías que te enterrara aquí mismo, pero sin caixa. Mira, forrabas cama e caixa. Facer eu igual, di. Cobi, cando morra, morrín. O que fajan comigo os vivos, non me importa nada, pola conta que lle ten, xa me enterrarán. Siguiente. Tócame a mí. Don Melquiades, doicheme moita cabeza. Eso é de estar todo o día mirándolle para a cara a aquel. Ala, Kobe. Mira. Siguiente. Carmen, un sol y sombra. Que bo médico é Don Melquiades. E pago seguro. Jova! Pois parece que a min que me doi algo a cabeza tamén, Será de verte no espello. Vai, ó, vai. Para mariñeiros, nós.